Atopámonos hoxe en Vilamartín de Valdeorras para celebrar a 8ª carreira en Vilamartín das Cidades contra o cancro de páncreas. Esta carreira ten unha única finalidade, recadar cartos para financiar a investigación no cancro de páncreas e así incrementar a esperanza destes pacientes e destes familiares. Por que? Porque o cancro de páncreas sigue sendo un cancro que necesita máis estudos para aumentar a súa supervivencia e a taxa de detección en estadios precoces. Temos datos esperanzadores, estudios de básica e de clínica que están facendo xurdir esperanza nos novos tratamentos e, digamos que en un beneficio no diagnóstico, pero todavía queda moito por facer. Por iso estamos hoxe aquí, para, entre todos, colaborar ca investigación do cancro de páncreas. Todo o que se recauda aquí en Vilamartín e no resto de cidades de España que se unen a este proxecto vai destinado a financiar dúas becas, unha beca en investigación básica e outra beca en investigación clínica. E todo isto estamos seguros que vai a favorecer e vai a mellorar o panorama do cancro de páncreas.